Hola, ¿qué tal? Muy buenas noites. Tempo para actualidad deportiva aquí en Televisión de Ferrol. Tempo para una edición más de Minutos de Xogo. Hoxe venres, día 2 de marzo. Nos vindeiros intres repasaremos toda actualidad deportiva local. También avanzaremos alguna de las previsiones más destacadas de cara a este fin de semana que ya tenemos en riba. Por aquí pasará o tenis, o atletismo, o triatlón en forma de resultados. E o fútbol sala en forma de previsión informativa muy interesante de cara a estos dos días. Este es el menú para los vindeiros minutos, así que sin más, comenzamos. Que una de las citas deportivas más importantes que tienen este fin de semana los amantes do deporte de la comarca, levanos o fútbol sala. Mañana, a las 5:30 de la tarde, no pabellón de Gándara, o Parrulo contra Cidade de Narón, derbi comarcal en la segunda división B de este deporte. Un partido que se promete intenso, emocionante, como son este tipo de partidos en las últimas campañas. Dos equipos que loitarán por los importantes puntos en xogo, ainda que con objetivos diferentes. O tercero e definitivo capítulo de esta tempada entre o Parrulo e o Cidade de Narón xa está aquí. Unas pocas horas ambas escadras saltarán a pista para disputar a xornada número 23 na segunda B de fútbol sala. Un partido clásico xa nas últimas campañas que sempre deixa cousas moi interesantes por un motivo ou por outro. E que os propios partidos, o feito de como se desarrollan, son a mellor maneira de vendelos. Nunca falta intensidade, emoción ou polémica. Os precedentes máis recentes, os dous compromisos deste curso 2011-2012 o demostran. Ambos xogados en tres días. Primeiro o de Liga, na Gándara. Alí a grande actuación do xa ex Parrulo Choto baixos paus permitiu que os ferroláns vencesen por 1-2. O caprichoso do calendario fixo que tres días despois, a festividade de todos os santos, volveranse a ver as caras. Eso sí, noutra competición, Copa do Rei. Noutro escenario, a Malata. Partido aberto que caeu do lado do Parrulo tamén por 7-4. É que o Parrulo chega en boa forma ao duelo, e iso pese a perder na derradeira xornada en Valladolid, e ceder deste xeito o liderato do grupo. Claro que antes sumará 9 victorias de xeito consecutivo. Unha baza que agardan xogar os de Mario Cabo e o factor cancha. Os ferroláns están inmaculados no pabillón da Malata na Liga. Unha escadra foi quen de levar os 3 puntos. Só o Azcar de Lugo, da máxima categoría, logrou vencer na Copa do Rei. A situación do Parrulo é envidiable a estas alturas da película. Desde o tropezo de fai 7 días, están empatados a puntos cos pucelanos e teñen un colchón de 11 co terceiro. Lembramos que son 2 os que se meterán nos play-offs de ascenso, así que as opcións dos departamentais son moitas. Restan 8 xornadas por diante e o Cidade será un dos osos máis duros que lle queda. Pola súa banda, o Cidade de Narón está a ter un ano marcado pola irregularidade. Quinto, a clasificación pero lonxe da cabeza. É que moitos puntos se foron de xeito inesperado, ben por erros propios, ben por mala fortuna. A Copa Galicia, por exemplo, fixeron un gran papel e lle apretaron as roscas a todo un Autos Lobelle. Este partido é máis importante no aspecto moral que no clasificatorio, xa que queren quitar a dobre espina que teñen clavada. Non será doado, as baixas por sanción de Juve Robert condicionan a rotación. Por contra, é unha gran nova, Javier Alves poderá contar con Lito tras ollo 17 meses de calvario tras unha grave lesión. Lóxicamente, lle falta ritmo de xogo, pero de reaparecer, non hai mellor cartel posible para facelo. Cita mañá, 5:30, na Malata. Agárdase, como sempre, unha grande entrada e moita rivalidade nas bancadas. Unha festa do fútbol sala, sí, pero tamén con moito en xogo. Abrimos agora a páxina de resultados, principiamos falando de atletismo, porque unha das probas, das primeiras probas importantes desta tempada tivo lugar o pasado fin de semana. Foi en Sabadell e foi o campeonato de España de pista cuberta. Alí a representación de Ferrol terra o fixo ben e pescou 2 medallas. Begoña Garrido foi prata en 800 metros e Belén Toimil bronce en lanzamento de peso.
O campeonato de España de atletismo en pista cuberta de Xoboas Novas para a representación comarcal. Por unha parte se podía agardar o bo papel das nosas, pero por outro lado, a forma de acadar as dúas medallas ten algo sorprendente. A Ferrolá, a Begoña Garrido e a mugardesa Belén Toimil foron as protagonistas. No caso da departamental, a novidade chegou na distancia onde obtivo a prata. Para esta ocasión descartou a súa proba habitual, os 400 metros, e apostou polos 800, onde apenas acumula experiencia. Toimil, pola súa banda, tiña na súa xuventude o seu maior hándicap. Medíase ante deportistas con moita máis experiencia, pero a nosa atleta confirmou outra vez máis que a súa evolución é algo notable e aínda que rematou cuarta na xeral, fixo por detrás dunha lanzadora cubana que non conta efectos clasificatorios para este nacional. Por tanto, bronce para Toimil. Como dicíamos, as decisións para Begoña Garrido principiaron antes incluso da competición. Con marca mínima para ambas probas, decidiu probar fortuna nos 800, unha carreira diferente, onde se corre de xeito distinto. O sábado, pasadas as 6 da tarde, encarou a primeira semifinal, e pese a algunha molestia física de última hora, a Ferrolá conseguiu vencer a súa serie e certificar o pase a final do domingo. Fixo cun tempo de 2 minutos, 11 segundos e 67 centésimas. Tras o debut, as opcións de medalla abríanse. Na carreira decisiva, Garrido mantivo un duelo intenso coa súa compañeira no club levantino, Ian Peri. Ambas melloraron os seus rexistros, pero o triunfo caeu do lado da oscense e a medalla de prata quedou para a departamental, cunha marca de 2.989. Un resultado moi positivo que lle permite aumentar as súas opcións a partir deste momento a hora de decidir en que proba participar. Pese a non ser unha veterana, Garrido xa ten a súa experiencia nacional e internacional, e o mesmo vai conseguindo Belén Toimil, nada no ano 1994. Tras unha pasada campaña excelente, a mugardesa está metida nun ano de gran relevancia, con troco de clube incluído, do Aflelu Narón pasou o Playas de Castellón. E a medalla de bronce acadada neste nacional axuda e moito. Pese a ser a máis xoven das 13 finalistas en lanzamento de peso, a nosa atleta mellorou os seus rexistros para subir o terceiro peldaño do podium. Ademais, gardou o mellor para o final. O sexto lanzamento mandou o peso a 15 metros e 14 centímetros, súa mellor marca e mínima para o Mundial Júnior de Barcelona. Na clasificación, Toimil aparece cuarta, pero é que segunda foi unha lanzadora cubana que nun campeonato de España non ten opción de medalla, lóxicamente. Polo tanto, estupendas novas as que chegaron dende Sabadell nunha tempada de atletismo que está a dar os seus primeiros pasos. E aquí na cidade tamén tivemos citas importantes ao longo destes días. Por exemplo, xa falamos de tenis, Open de Inverno organizado polo Grupo Bazán co patrocinio do Padroado Municipal de Deportes. Preto dun centenar de tenistas de diferentes idades nas diferentes categorías deronse cita nas pistas da Malata ata chegar ás grandes finais. Alí, na categoría Raíña, na categoría absoluta, Adrián Sobrojo da Coruña e Natalia Galán, tamén herculina, fixéronse co triunfo no cadro masculino e feminino. O tenis en Ferrol sempre tivo tirón e para que continúe moi vivo, traballan dende os diferentes clubes da cidade. Un dos máis activos é o Grupo Bazán na súa sección do Deporte Barraqueta. O torneo máis recente que organizou a entidade departamental foi o Open de Inverno, en colaboración co Padroado Municipal de Deportes. Foron varias xornadas de actividade moi intensa na Malata. Esta actividade arrancou o pasado 18 de febreiro. Ese día e o seguinte quedou resolta a fase previa. Despois, do 20 ata o 26, tivo lugar xa a fase final, cos pratos fortes. Foi unha boa ocasión para que os moitos tenistas que temos na zona e outros visitantes disfrutasen dun Open que cumpriu coas expectativas. Por iso, preto dun centenar de raquetas tomaron parte nas categorías Benxamín, Alevín, Infantil, Cadete e Absoluto, tanto masculino como feminino. A maior atención a centraron os maiores que deixaron partidos moi emocionantes. Entre os homens, o espectáculo nas semifinais foi grande. Ambos duelos se tiveron que decidir no super tie break, un desempate no terceiro set, o mellor de 10 puntos, sempre claro, gañando por 2 de diferenza. Por un lado do cadro, Adrián Sabrojo superou a Ángel Montero. Por outro, Álvaro Rodríguez batiu a Justi Maté. Final servida entre Coruñés e Ferrolán que caeu para o herculino Sabrojo por 6-1 e 6-3. Entre as mulleres, a cousa estivo menos reñida. Cabeza de serie número 1, tamén coruñesa Natalia Galán,
cumpriu co agardado e só cedeu 6 xogos en toda a súa participación. Na gran final venceu a local María Sicre por un dobre 6-1, pechando así o cadro de honra do torneo. Nas categorías inferiores, de menor a maioridade, David Cao e Adriana Subias levaron o título en Benxamins, Juan García e Claudia Subias en Alevins. Juan Fernández venceu entre os infantís e Kilian Salgado e Sara Rodríguez triunfaron nos cadros cadetes. Foi un punto, pero non o final, senón seguido. O tenis continuará na cidade con outras competicións. O objetivo é consolidar esta actividade con torneos federados ao longo do ano. Por iso, o grupo Bazán xa pensa noutra proba para o vindeiro mes de maio. Estaremos atentos, daremos máis información unha vez que xa fixemos balance exitoso deste Open de Inverno. Incluso nas probas máis innovadoras, cun formato diferente, os nosos e as nosas triatletas cumpren con creces. E o caso de Melina Alonso, que desprazouse coa selección española ata Brasil para tomar parte do Fast Triathlon, unha serie de probas seguidas, intensas e moi exixentes, onde a departamental contribuiu o bronce da selección española e la finalizou oitava na clasificación xeral individual. O palmarés de Melina Alonso continúa a medrar tamén neste ano 2012, unha tempada importante de trocos en adestramentos e en competicións que está a comezar dun xeito moi positivo. Nesta ocasión, a triatleta departamental tivo unha cita de carácter internacional. Foi unha das tres elixidas para formar coa selección española nunha proba curiosa e diferente, o Fast Triathlon, competición que se divide en tres mini triatlons de 250 metros de natación, 4 kilómetros de ciclismo e 1,2 kilómetros de carreira P, con 15 minutos de descanso entre cada un. Os componentes de cada combinado puntúan de forma individual para despois sumar as valoracións e conformar a clasificación por equipos. E o resultado para Alonso e para España foi dos bos. A selección rematou terceira e conseguiu unha meritoria medalla de bronce. Boa culpa de ese éxito foi da deportista do triatlón Ferrol. Melina Alonso sumou 25 dos 74 puntos que serviron para que o equipo feminino español fose terceiro, por detrás de Sudáfrica e de Estados Unidos. A departamental foi de menos a máis nos distintos triatlóns, rematando 11ª no inicial, 8ª no segundo por detrás de Zubiñe Rodríguez e 9ª no último, facendo media de todos os postos, 8ª praza na clasificación xeral, a segunda máis destacada das nacionais. Non foi unha proba cómoda para as deportistas. Pese a boa experiencia e o exótico do escenario, o circuito estivo condicionado polos máis de 30 graos do verán brasileiro e por un segmento de natación de pouca profundidade na beira da praia que obrigou as triatletas a correr demasiado na auga. Pero son gajes de oficio e dende logo que esta competición foi outro paso máis na carreira de Melina Alonso, que ten unha tempada por diante que aínda reserva o mellor. Mentres, adestramentos, descanso tamén para chegar no mellor momento aos diferentes compromisos. Este foi o escenario máis relevante donde membros do triatlón Ferrol estiveron presentes, pero non o único. Por exemplo, Eva Teixeiro logrou a clasificación para o Campeonato de España de Duatlón, grupo de idade de 30 a 34 anos, cun 8º posto no clasificatorio de Segovia. A representante do clube de Caranza centra a súa preparación actual na carreira cara a preparar o Campeonato Galego de 10.000 metros en atletismo, o que fixo que perdese posición no segmento ciclista. Campeonato de España de Duatlón, carreira, ciclismo e carreira disputarase tamén na cidade de Segovia o vindeiro 28 de abril.